¿Qué tal? Saudos. 17 de mayo, Día das Letras Galegas, que celebramos aquí en Canal Rías Baixas, co Concello de Sanxenxo. Antes de nada, xa saben que poden participar e interactuar connosco a través do Twitter, a través das redes sociais, empregando o cancelo Contraste Sanxenxo. Estaremos encantados de recibir calquera comentario ou opinión sobre o que aquí aconteza nos vindeiros 90 minutos de seguro intenso debate electoral. Saudamos xa os 4 protagonistas desta noite. Aquí a miña dereita, o candidato á reelección, o candidato do Partido Popular, Telmo Martín. Boas noites. Hola, moi boas noites. Candidato de Sanxenxo, Agrupación Liberal, Gonzalo Pita, boas noites. Que tal, boa noite. Candidata do Bloque Nacionalista Galego, Sandra Fernández, boas noites. Boa noite. E por último, a candidata do PSDG PSOE, Ainhoa Fervenza, moi boas noites. Boa noite. E benvidos os 4 a este Contraste. Agora que xa nos coñecemos todos, marchamos ata Sanxenxo na procura de máis datos. Sanxenxo ocupa unha extensión de 45 km cuadrados. A poboación repártese entre 9 parroquias co núcleo sanxenxino e o de Porto Novo como principais referencias. O seu número de habitantes mantivos estable nos últimos anos, pasando dos 17.391 residentes no 2015 aos 17.212 que hai na actualidade, segundo o Instituto Nacional de Estatística. A isto hai que sumar os milleiros de persoas que elixen a localidade para pasar as súas vacacións, multiplicando ata por 6 a súa poboación habitual. No 2015, o Partido Popular acadou 8 representantes. Sanxenxo, Agrupación Liberal, pola súa banda, incrementou a súa presenza pasando dos 3 aos 4 concelleiros. O BNG medrou, chegando aos 3 representantes, mentres que o PSDG perdeu apoios quedando cunha única acta. Ademais, a formación Sanxenxo Pode apareceu na escena política cun único edil. O Partido Popular, con Telmo Martín de volta, quedou a unha acta de conseguir a maioría absoluta. Por número de votos, os populares fixéronse co 41% dos sufraxios con 3.706 papeletas. Salco lleitou 1.885 apoios e o BNG 1.337. O PSDG foi apoiado por 829 veciños, mentres que Sanxenxo Pode foi respaldado por 704 sanxenxinos. O mandato en Sanxenxo arrancou cun alcalde e vai rematar con outro. Tras as eleccións do 2015, o candidato de Sanxenxo Agrupación Liberal era elixido rexedor. Clavase entón un cuadripartido composto por SAL, BNG, PSDG e Sanxenxo Pode. O executivo local viviu a súa primeira crise coa renuncia de Roberto Agís. O único concelleiro de Sanxenxo Pode dinamitaba o cuadripartito no 2016, abandonando o goberno e tamén a súa formación. Convertíase así no primeiro concelleiro non adscrito do pleno sanxenxino neste mandato. Reestruturado en tripartito, o executivo resistiu ata maio do 2017, ata que a crise da avenida Luis Rocafort levou a Gonzalo Pita a desprenderse do bastón de mando. Pita entregoulle a Telmo Martín e o liberal pasou a ser o tenente de alcalde dun bipartito con posto polo PP e o SAL. Este pacto tivo unha consecuencia para SAL: a concelleira Vanessa Rodríguez Búa deuse de baixa do partido, converténdose na segunda edil non adscrita do mandato. A derradeira concelleira que pasou o grupo dos non adscritos foi a socialista Coral González Aba, a que fora aspirante a alcaldía abandonou o PSDG en setembro do ano pasado. 4 anos moi intensos no Concello de Sanxenxo. Bueno, saiban que ademais das formacións aquí presentes, hai máis forzas políticas que se van presentar ás eleccións municipais no Concello de Sanxenxo a estas eleccións e que non poden participar neste debate porque temos que aplicar as mesmas normas a todas as formacións e a todos os concellos e aquí só poden participar aquelas formacións que acadaron representación hai 4 anos. Viámolo aí no vídeo, Vanessa Rodríguez Búa, que fora concelleira de SAL, vai encabezar agora a candidatura de Ciudadanos. Hai outra papeleta que tamén atoparán os sanxenxinos nos colexios electorais, a de Xuntos por Sanxenxo, formación liderada pola exalcaldesa do Partido Popular, Catalina González, e tamén se presentan Somos en Marea Sanxenxo e Podemos Anova Son en Común. Quen non se presenta desta volta é a formación Sanxenxo Pode. Bueno, aclarado todo isto, imos, se les parece, coa nosa primeira rolda de intervencións, cos minutos iniciais, ten a palabra o candidato da forza máis votada no 2015, neste caso o Partido Popular, por diante, 60 segundos, aquela cámara. Moi ben. Pois moi boas noites. Efectivamente, como dicía esa reportaxe, no ano 2015 o Partido Popular ganou as eleccións en Sanxenxo co 41% dos votos, doblando así, como se pudo comprobar, o segundo partido, a segunda forza máis votada, pero decidiron 4 partidos perdedores pois formar un cuatripartito. Resulta que estuveron 2 anos, pois os veciños de Sanxenxo puderan comprobar en primeira persoa o que sucedeu neses primeiros 2 anos. A partir de aí, chegou o Partido Popular ao goberno para facerse cargo do transatlántico, que significa Sanxenxo, e tuvemos que gestionar os problemas que había naquele momento. Que problemas había? Os máis importantes eran os servizos básicos. O pobo estaba, pois eso, pois como saben todos, sobre todo en Porto Novo Sanxenxo, moi sucio, estaba a recollida de basura, non funcionaba como debería.
tamén había un problema grandísimo que estaba repercutindo na reputación turística de San Senxo, que era controlar o tema da movida, así o fixemos, e despois de pasar o verán, puxemos en marcha os proxectos que era necesario botar a andar en San Senxo, como foi un moi importante poñer en marcha o parque empresarial. Gracias, señor Martín, con o seu tempo imos coa primeira intervención, a primeira quenda do candidato de SAL. Por diante, 60 segundos. Pois moi boa noite, San Senxo Agrupación Liberal se volve a presentar por terceira legislatura consecutiva. No ano 2011 SAL naceu por unha moi mala xestión do Partido Popular, na que naqueles tempos solo se falaba de sentencias urbanísticas, se falaba de endeudamento, se falaba de promesas incumplidas, e pasaron 4 anos, 2011-2015, exactamente o mismo. Cando cheguei á Alcaldía no ano 2015 me atopei con un concello, con un endeudamento por encima de 11 millóns de euros, sin cumplir as promesas, con unhas sentencias urbanísticas que tuven que afrontar, como a dos derribo dos chalés de Dorrón ou a do SU-13, e así arrancamos unha legislatura, sobre todo para dar un escarmento ao Partido Popular, que creo que necesitaba naquel momento, e que 4 forzas nos puxemos de acordo para formar un goberno, inicialmente, pois así arrancamos. E a verdade é que do ano 2015 ao ano 2019 teño que decir que gracias ás decisións difíciles que tomou SAL, pois foi unha legislatura moi beneficiosa para todos os vecinos. Concluxa o seu tempo, imos co primeiro minuto, coa primeira intervención da candidata do Bloque Nacionalista Galego. Por diante, ese 60 segundos. Boa noite a todos e a todas, agradecida polo convite para poder expoñer o noso modelo de concello coa garantía dos gobernos do BNG. Onde gobernamos, demostramos que somos gobernos que melloran a calidade de vida, que están libres de sentencias urbanísticas, optimizamos cada euro público de maneira transparente, promovemos a igualdade, somos sociais, sostibles e temos orgullo polo noso. Así foi como gobernamos durante 2 anos tamén o Concello de San Senxo, onde realmente era BNG quen tiña competencia económica e foi quen de acadar un equilibrio financeiro a pesar das circunstancias adversas e complexas económicas que deixara o Partido Popular. Se algo está claro é que o BNG é a única alternativa real, con experiencia, traballadora, responsable e honesta. Queremos un Concello dinámico, vivo, todo o ano, en benestar e sacarlle todo o potencial que ten o noso concello. Temos o mellor equipo e o mellor programa de goberno realizable e pensado para os veciños e veciñas do noso concello. Grazas, señora Fernández. Imos xa co minuto inicial da candidata do PSDG. Por diante, outros 60 segundos, saque a cámara. Pois moi boas noites, veciños e veciñas de San Senxo, tamén candidatos e a candidata, graciñas tamén por este convite. O Partido Socialista de San Senxo preséntase con ilusións renovadas a estas novas eleccións, cun equipo de persoas preparadas e implicadas nos distintos colectivos asociacionistas, coñecedores das demandas históricas que están indas sin cumplir. Queremos aunar as persoas que miran cara ao futuro con preocupación. San Senxo, para ben ou para mal, é froito dunha xestión dun único partido que leva gobernando prácticamente 20 anos consecutivos. Unha xestión que non tiña no punto de mira os veciños e as veciñas, sino que miraba San Senxo como unha naranxa para exprimir. Así había porque diseñaron un pezón no que non se pensou en estacionamientos, non se pensaron en espacios públicos para disfrute dos veciños e das veciñas e tampouco en espacios verdes. Queremos devolver o concello á súa veciñanza. Queremos que San Senxo volte a ser o concello onde se pode elexir facer un desenrolo de vida dende a infancia ata a madurez. Grazas, señora Fervenza, xa rematou tamén o seu tempo. Completada esta rolda de intervención, se desparece, comezamos a falar dos primeiros asuntos que nos ocupan. Falamos de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións de servizos públicos. Voy a preguntar ao candidato do Partido Popular, ao candidato á reelección, polo traballo feito nestes últimos tempos e tamén polos proxectos que ten vostede en mente. Bueno, pois o primeiro que quero dicir é o que fixamos nestes 2 anos, non? En 2 anos invertironse máis de 25 millóns de euros, dos cuales 5 millóns son con fondos propios do Concello, e os restantes 20 son de outras administración, Deputación, Xunta de Galicia e Goberno de España. Temas importantes de proxectos que estaban mal, por exemplo, un que non constou un céntimo, pero é moi importante, baixo o meu punto de vista, foi poñer en marcha o Parque Empresarial de Nantes, que é un tema que levaba atascado non solamente 2 anos, senón moitísimos anos, eu creo que desde o ano 2006. Despois, poxemos, estáse facendo ahora mesmo a calle Progreso, que está ali para ver, con a inversión de 2 millóns e medio de euros. Estamos tamén facendo, licitou ahora, a carretera a PO308, que vai desde a Granxa hasta Lanzada, con un investimento de máis de 5 millóns de euros. Fixemos o Club de Piragüismo, que está, bueno, que levaba moitos anos tamén solicitado, e tampouco se facía nada con ele. Eu creo que fixemos un montón de cousas, e tamén, por suposto,
no rural, aunque falta moitas cosas por facer, onde se invertiron máis de 3 millóns de euros entre abastecimento de agua, saneamento, alumeado, pistas que estaban en malas condicións, e moitas cousas máis ainda que faltan por facer, non? Pero, bueno, eu creo que nestes 2 anos, con esta inversión, creo que Sanxenxo vamos puxose en velocidade de cruceiro e debería de seguir sendo así nos próximos anos, os veciños o queren. Pois a ver que di o señor Pita. Bueno, pois eu creo que no conxunto da legislatura pois foi unha legislatura histórica con respecto ás infraestructuras, por certo, infraestructuras que había prometido o Partido Popular faicía moitos anos, porque todas estas infraestructuras, como ben dice o señor Telmo Martín, pois eran do ano 2005, 2004, 2006, 2007, non? Nos primeiros 2 anos de legislatura, e tamén sin poñer un euro ningún veciño de Sanxenxo, se executaron 2 infraestructuras moi importantes para Sanxenxo, como é a PO308, a primeira fase e a segunda, xestionadas gracias a un pacto e a un arreglo de goberno, como han comunicado coa comunidade do Salnés, na que se invitiron 4 millóns de euros, e a avenida Luis Rocafort, na que se negociou coa Diputación para que encima do presupuesto que xa tiña esa avenida se puxeran 400.000 euros máis e se executaran esas 2 grandes obras, non? E despois, como todo mundo sabe, pois unha vez que xa estaba o goberno inestable e se exixeu o Partido Popular unha serie de investimentos a través dun pacto que acaba de numerar esas obras o señor Telmo Martín, e con esa estabilidade e con esa aprobación de presupuestos que dou ese pacto de goberno, pois fomos capaces de conseguir esas todas obras, en definitiva, unha legislatura tremendamente histórica falando de infraestructuras para os veciños de Sanxenxo. Escoitamos agora a candidata do BNG. Pois primeiro hai que deixar claro o fracaso absoluto do modelo urbanístico do señor Telmo Martín, basado na especulación. De máis de 30 solos urbanizables, solo 2 rematados, un en Arra e outro en Nantes, polo que demostra unha pésima xestión. Efectivamente, ten razón o señor Pita, curioso que lo diga, a mellor infraestructura que tivo lugar estes 4 anos foi a avenida Luis Rocafort, non só polos materiais, que son de moi boa calidade, sino tamén pola estética, a maravilla de ver esa estética desas rúas totalmente lineais e non como precisamente el quería a última hora. E a única obra que o señor Telmo Martín decideu e que saliu da súa cabeza foi o Parque de Panadeira, porque todas as obras das que está falando son obras que xa estaban proxectadas ou plantexadas co tripartito. Bueno, non só a obra do Parque de Panadeira, tamén cortar os pinos do Vicaño tamén saliu da súa cabeza, e a zona azul ilegal tamén saliu da súa cabeza. O resto das obras, como decía, xa estaban na época do tripartito. A gran anomalía de Sanxenxo é a de sempre, a de ter un alcalde promotor con sentencias urbanísticas no seu propio edificio en Silgar ou condenado por cobrar sobrecustes en vivenda protexida en Navia. Un político que tiña e ten claros intereses no ladrillo. Nos vamos a aproveitar precisamente deste fracaso de xestión nos solos urbanizables, vamos a redistribuir a edificabilidade que perden esos solos urbanizables e beneficiar as zonas non sectorizadas nos núcleos urbanos e periurbanos. Imos co Partido Socialista. Bueno, pois o Partido Socialista tamén opina que foi un desastre todo o que é o modelo urbanístico, pero dende os principios, dende fai 20 anos, porque plantexouse un PSOM que estaba simplemente pensado para construir e non poñía no punto de mira os veciños, polo que se fixeron urbanizacións que non estaban dotadas de todos os contidos que tiñan que ter. Por exemplo, un exemplo desta improvisación permanente é a PO308, que agora mesmo se está facendo esa obra necesaria, pero que paralelo xa se tiña que estar facendo a circunvalación para non ter que volver a facer en breves unha reestructuración da mesma. Os estacionamentos disuasorios son necesarios neste concello, non temos estacionamentos, temos un problema grandísimo no turismo que vai facer que o turismo que temos se perda a consecuencia de que os turistas chegan e non teñen onde aparcar. Pasan unha hora permanentemente intentando buscar aparcamentos. Temos que buscar e temos que facer xestión para que os solos urbanizables que están nos alrededores podamos empregalos mentras non se urbanizan para este tipo de estacionamientos. Igualmente pasan os estacionamentos nas praias. Estamos fomentando estacionamientos alegais para algúns clubs saquen algúns cartos e de mentras solventar a xestión que nos está a facer dende o concello. Bueno, agora que xa cada un de vostedes puxo... Bueno, dicireu aí un pouco, así tal. Bueno, primeiro, a cantinela este de Telmo Martín, que é un tipo, cuidado, isto teño que escapar do país. Pero teño que dicir aquí unha vez máis que Telmo Martín non estuvo nunca nin imputado, nin foi tan sequera de testigo de ningún caso urbanístico. Bueno, pero era propietario dunha sociedade. Teño que... Sí, son propietario dunha sociedade, son moitas cousas. O que son unha persona honrada,
non os ten máis que a min, vale, bueno, pero é igual, non vamos entrar ahora neso. No tema urbanístico, veñen sempre cando a eleccións coa mesma cantinela, vale, entón, bueno, pois que queres, os veciños saben de sobra como é Telmo Martín. O que hai que falar aquí é do futuro de Sanxenxo e o que ocorreu hasta ahora. Mire usted, dicía a compañeira do Bloc, bueno, compañeira de corporación, dicía de que o modelo que temos non é nada que a calle Luís Rocafort, que é a calle pois, que quedou moi ben, claro, que quedou ben a Luís Rocafort, porque ainda non está rematada a calle, e non é competir, non está rematada a Rúa Progreso, xa está rematada, se verán os veciños como van a poder comprobar unha calle de casi quilómetro e medio, en canto tempo se falla como queda, e unha calle de 500, menos de 500 metros como está. Bien. Dito isto, nós o que temos é que mirar para diante. E mirar para diante significa de dotar a todo o rural de sanamento, agua, asfaltado de pistas en boas condicións e poñer alumeado. Solamente en asfaltado de pistas, falta na próxima legislatura, habrá que invertir aproximadamente 3 millóns e medio de euros para cumplir con todo isto. E para min é fundamental que o rural a xente teña todos os servicios básicos que neste momento non o teñen. É verdade que se invertiron 3 millóns... Moito antes que un porto deportivo, en Porto Novo. Pero mírame, pero usted do porto deportivo, señora Ainhoa, cando queira falo do porto deportivo. Mire, o tema do rural é fundamental para nós, para o Partido Popular, e temos que cumplir co rural. E despois vamos a facer proxectos tan importantes, como dixemos, a calle por eso que xa se está facendo, pero temos que facer un mercado en Sanxenxo, hai que arreglar ben o mercado de Porto Novo, e hai que facer, e ten razón Sandra, teño que dicirlo así, claro que fan falta aparcamentos, e os aparcamentos non se quixemos facer o ano pasado, e non podemos por unha cuestión de facer un transporte de la cedera, que é facer un gran aparcamento disuasorio no parque empresarial, e temos que facer unha cedera para que veñan a Vina Sanxenxo e de Porto Novo a xente facilmente, pero iso falaremos máis tarde. Bueno, temos varias cuestións sobre a mesa, non? Os saneamentos, aparcadoiros, urbanismo... Sí, efectivamente, a Avenida Luís Rocafort, gracias aos 800, máis de 800 metros de terreno de cesión que conseguiu o compañeiro de infraestructuras e urbanismo, Daniel Fernández, pois se construiu unha avenida que está maravillosa ben feita, pero non perfecta, como sabe usted, de chegar abaixo, os autobuses teñen certa dificultade, que perfectamente, por pouca tontería, pudo haber quedado moito mellor. De todas formas, en materia de urbanismo, hai que decir que, repito, hai que saber de onde vimos para saber onde estamos e saber a onde vamos. E aquí as sentencias urbanísticas viñeron dadas por unha inseguridade xurídica, cousa que fixo, o primeiro que fixemos cando chegamos e llevamos a potestade de urbanismo foi dotar o Servicio de Urbanismo dunha asesoría jurídica, dunha persona jurídica de máis altimo nivel para reforzar o Servicio Jurídico do Concello, que todo o mundo está contento a día de hoxe con eso. E non solamente eso, dotamos o Servicio de Urbanismo do inventario de viales públicos, porque os propios técnicos municipales lle creaba unha xirade jurídica a saber se un vial era público, se era privado, se era unha servidumbre. E ese é un documento que se iniciou estando sal a cabeza do urbanismo e hoxe vai a ser un documento clave e que habrá que plasmar de cara ao futuro pois no plan general. Señora Fernández. Efectivamente, hai un problema cos servicios básicos que hai que solucionar nesta próxima legislatura, como ben decían o señor Martín, pero hai outras necesidades, outros servicios básicos hoxendía que tamén hai que actuar sobre eles, porque os servicios básicos públicos cambiou, evolucionaron e é necesario unha conexión a internet con calidade, porque é unha prioridade necesario a nivel laboral e tamén a nivel estudiantil. Calquera empresa é unha ferramenta de traballo indispensable hoxendía, polo tanto, nós tamén poñeremos un internet de calidade para todo o Concello de Sanxenxo. No sistema de financiamento da Diputación cambiou coa nova Diputación. De feito, a maioría das obras que se fixeron en Sanxenxo foron grazas ao Plan Concellos. Ese sistema de financiamento ecuánime e xusto truxo para Sanxenxo casi 9 millóns de euros, que son a maioría das obras que se están facendo agora, que, por certo, foron do Plan Concellos xestionados polo tripartito. Nos tamén vamos a falar de aparcadoiros. É certo que temos en Sanxenxo zonas onde poder facelos, o desenvolvemento dos PEI 13, por exemplo, de Sanxenxo, o desenvolvemento dos PEI 8, 9 e 10 en Porto Novo, recibindo espazo verde común e viais con aparcadoiro en superficie e gratuitos. Non podemos volver a esperar a iniciativa privada do señor Martín, hai que collelo como iniciativa pública, seguramente pasando de compensación a cooperación, para que se podan disfrutar os veciños e veciñas de Sanxenxo e tamén os visitantes dun aparcamento, como decía, en liña gratuito. E falando do tema de Luís Rocafort, hai tres fotos que son a vergonza. Unha é a das Azores, outra é de Colón e outra é esta.
en donde di que Martín descarta ampliar la zona de aparcamientos en Rocafort, que ya es de titularidad municipal. La polémica desatada en su día por los comerciantes fue el argumento utilizado por Gonzalo Pita para romper o tripartito. Deslealdade. Hai que ser un auténtico inconsciente ou ter moi pouca vergoña. Calquera das dúas cousas é un verdadeiro perigo na política. Vai rematando. Nada máis, xa está. Moi ben, quero xa indicar que poden interrumpirse cando queiran, pero aproveite o momento que son despois imos acumulando temas que temos que ir co peso aí. 10 segundos por cada un. Sí, no, por alusión. Sal foi quen desenmascarou a real política do BNG, donde realmente mandan as siglas, non mandan as personas, nin antepoñen os veciños por encima das siglas. Outros 10 segundos, para telo Martín. Non, eu teño que dicir que non se sabe a realidad, entonces Sandra non conoce ben o tema que o goberno non rompe por Luís Rocafort, pero eso falaremos outro día, se quere que o diga ela. Bueno, pois imos agora co PSDG. Bueno, penso que o goberno non rompe por Luís Rocafort porque había outros intereses detrás que puxeron o señor Gonzalo no... Urbanísticos. Debe de haber un montón de cargos urbanísticos todos. Si, non lle importa. Urbanísticos. Hai algúns intereses que... Non, dígame cales, dígame cales. Non ten idea. Vamos a seguir, sí que temos, sí que temos. Temos idea, pero tampouco é o sitio aquí para poder falar. Non é capaz de dicirme ningún, ni un siquera. Dígame un. Imos a falar aquí do parque empresarial un pouco, o centro logístico que é necesario nese parque empresarial. Unha das accións que pensamos que é necesaria é facer un centro logístico para ter ali todas congregados, unha nave onde ter todos os servicios congregados do Concello, bombeiros, todos os auxiliares, e incluir ali un viveiro de empresas super necesario para o noso Concello. Igualmente, un Concello que é punteiro no turismo, temos que estar por diante, temos que facer viales para os novos medios de mobilidade, unir todas as conexións, os puntos de referencia, os principales hoteles da Bichona, con Porto Novo e San Senso, cuns viales que permitan distintos tipos de mobilidade rodada. Sí, está moi ben, eu suscribo o que dice, pero mire, Ainhoa, calquera de San Senso, que nos vexe un pouco a nos como é a nosa forma de actuar, sabe perfectamente, non vimos dicindo aquí que vamos a facer unha nave grande no polígono industrial que temos ali moitos metros do Concello para hacer a nave para servicios, para medio ambiente, para a policía local incluso, para os de emergencias, poñer todo ali, facer o viveiro de empresas. Xo sabe, xo dan por feito, non hai que dicilo aquí. Pero cambia, hai unha cousa moi importante que non lle dan, moita xente non lle dan importancia. Eu vou dar aquí, vou a dicir, sabe o que hai que facer tamén no parque empresarial? Un gran aparcadoiro para os camións todos grandes. Non poden estar os camións grandes, as gabarras, todos os camións quedados polas carreteras adiante. Primeiro, que son un peligro, e segundo, que ocupan moito espacio. Hai que facer un sitio como hai en moitos lugares, non casi todos os países de Europa hai, en Francia, en Inglaterra, en Alemania, en Italia, hai aparcadeiros para camións grandes. Eso hai que facer no parque empresarial. Hai que innovar e pensar cos normas. Os demais, os veciños se dan por feito. A parte, a mín dame un pouco así, teño que dicilo, de corte, poñame un pouco nervioso cando quero dicir alguna cousa porque me chaman faraónico enseguida. Entón, prefiero as cousas. Nós non prometemos, cando fixemos o pacto este de goberno, facer todas as cousas xa e acabalas como estamos a facer. Casi nadie que leva un programa electoral cumple o programa electoral, pero levámoslo todos, moi bonito, moi tal, todos levamos un programa electoral. Pero no caso, sí, pero un segundo na máis, pero vou dicir unha cousa, pero en cambio as persoas de San Senso saben que con Telmo Martín ao frente, aunque non vayan ningún programa, faz igual, e o que leven o programa, por suposto, que o dan por faito. Pero recordámonos da cidade deportiva, do Trelixeiro, do túnel que pasa por debaixo das rotondas, sabes, non? No, pero non solamente dúas cuestións que nombrou aquí a compañeira esta, Sandra. Que así sempre falas, home, claro. Falou-me do Parque de Panadeira, aquela foi a manifestación, xa a señora aquí, a compañera Ainhoa Fervenza tamén, foron a manifestacións, que vayan hoxe a mirar como está o Parque da Panadeira, e non foi ningún pacto. O Club de Piragüismo de Porto Novo non foi ningún pacto, é unha realidade. É unha necesidade. Pero tuvo que vir Telmo Martín a facelo. O Club de Piragüismo de Porto Novo non é unha cuestión de pactos. O Club de Piragüismo de Porto Novo é unha cuestión de necesidade. Era unha demanda e unha necesidade de moitos anos. Pero pensai que aprobar tres presupuestos. Falaba o candidato do Partido Popular, hai un intre na súa anterior intervención sobre a atención ao rural, sobre as necesidades que ten o rural. Vou preguntar tamén ao candidato de San Xenxo, Agrupación Liberal, por esta cuestión, por como valora o estado actual das dotacións públicas e tamén o estado de conservación desas infraestructuras que se sitúan nas partes máis rurais do Concello. Bueno, pois moi mal, moi mal. Durante 10, 12 anos estuvo totalmente esquecido o rural e estuvo totalmente esquecido o que son as infraestructuras municipais, os pabellóns, os campos de fútbol, e iso, pois, bueno, desde fai, pois, prácticamente 4 anos, xa lle digo, non fomos capaces de ter ningún tipo de inversión ni de cuidado rural. Ahora se volve a recuperar a senda da estabilidade presupuestaria, se baixou a deuda, pois, como digo, máis de 7 millóns de euros, estamos por debaixo
de 2-4 millóns de euros, e con este horizonte onde xa hai unha estabilidade, se aprobaron presupuestos, pois xa hai partidas destinadas. Nosotros no noso programa vámonos a volcar non en ninguna obra grande, sino en fomentar o cuidado do rural, dotar de zonas wifi todas as plazas públicas de todas as parroquias e de facer unha comunicación a través dun transporte gratuito a todas as parroquias para que poidan vir os mercados de abastos, os centros médicos, o concello, sin necesidade de que teñan moitas persoas que ter coche, aqueles que non o queiran, que tamén o poidan coller. Está moi descoidado e, de todas formas, tampouco houve marxen económico para dotar, como ben decíamos aquí, de moitas todavía servicios básicos, como é o saneamento, como é a agua, que todavía moitas partes do rural carecen deso. Non hai que nos vamos a volcarnos totalmente en completar eses servicios, que creo que é o fundamental. Hai que empezar por aí antes de facer e pensar en grandes obras. O pacto eran obras prometidas, repito, con anterioridade, e eran proxectos que tiñamos por facer, pero agora realmente unha vez que se ejecutan todas estas grandes obras, hai que pensar na atención real e necesaria dos veciños, que é o saneamento e os servicios básicos. Bueno, pois a ver que opina destes asuntos a candidata do Bloque. Pois as parroquias foron as grandes olvidadas. De feito, no plan de axuste económico financeiro que houve que facer por culpa das sentencias urbanísticas do Partido Popular, quedaron no olvido. Non solventaremos esta legislatura de maneira definitiva o suministro de auga e saneamento, que chega a todas as casas. Non é concebible que en pleno 2019 haxa casas que non teñan a traída de auga ou depuración, e creemos que unha obriga solucionar esta necesidade. Tamén elaboraremos un plan de mantemento de infraestructuras existentes e apostando por outras novas, as beirarrúas tanto de Noalla como de Rouxique, como en outros lugares. De todos sabidos, ademais, o modelo do BNG, o modelo de mobilidade, non? Que mentras en outros concellos onde nos gobernamos, pois a verdade é que nos enchen de premios, en Sanxenxo, desgraciadamente, os premios que temos son as múltiples sentencias que tuvemos por culpa do Partido Popular. Os premios que temos en Sanxenxo son que cada día temos máis persoas que nos veñan a visitar e que están orgullosas de onde veñen. Somos o primeiro destino turístico do norte de España. Temos máis plazas hoteleiras que a Coruña ou que cidades como Vigo ou incluso que Santander, Bilbao e tal, para 4 meses. Non, pero digo eu que estar falando mal dun tal e falar mal doutros sitios tal, non, Sandra. Aclarado queda, imos co Partido Socialista. O Partido Socialista non foi máis que recibir reclamos dos veciños e veciñas cos básicos, co alumeado, co saneamento, principalmente porque, como estaban a decir aquí, foi o gran olvidado, pero porque non tiñamos cartos como deixaron o Concello o PP. No ano 2005 o Concello de Sanxenxo tiña máis presuposto que o Concello de Pontevedra. Todas esas moreas de miles de cartos, de miles de euros, onde se meteron? Despilfarrouse cartos en Sanxenxo dun xeito que non ten sentido, mentre o rural foi o gran olvidado de todos os xeitos. O Partido Socialista tamén quere poñer en valor todos os puntos rurais con respecto ao turismo. Poñer, por exemplo, en Bordóns, o casco histórico como un referente, ou un referente todo o que son os paseos fluviais, en Dorrón, en Fabaíños, para ter novos xeitos de turismo e novas medidas que podan atraer outro tipo de turismo. Bueno, pois se parece do turismo, seguimos falando en cuestión de minutos, en cuestión de segundos. Facemos un primeiro descanso para a publicidade. Estamos de contado agora mesmiño. Noite de Benres, aquí continuamos en Canal Rías Baixas falando do futuro e do presente do Concello de Sanxenxo. Imos falar agora de economía, de emprego, de sectores productivos. Vou dar a palabra ao candidato de SAL para preguntarlle precisamente polas súas ideas, polas súas iniciativas nesta cuestión, a mellora da economía local e tamén no fomento do emprego. Bueno, pois sin dúda, a clave é a reducción da deuda que se produxo esta legislatura. A reducción da deuda, por certo, que se produxo en máis dun 60% na primeira parte de legislatura na que foi un alcalde. E, bueno, xa sei que se votan os do BNG porque tera a Concejalía de Economía os méritos, pero teño que decir que o cuatripartito e o tripartito despois foron quen que se ataron os machos, e precisamente que levou a reducción da deuda do 30% dos soldos do grupo de goberno foi SAL, e que no impuxo tamén o grupo de goberno foi SAL. E se reduxou esta deuda en un 62% nos primeiros dous anos de legislatura, un 30%, e nos outros dous anos de legislatura, onde houve o partido atido, outro 30%, un total un 60 e pico por cento, repito,
repito, unha deuda que se baixou en máis de 77 millóns de euros. O que quer dicir que este é a base de todo. Por qué? Porque se baixa a deuda, se poden cumplir uns parámetros, se poden aprobar uns presupostos, se poden afrontar cofinanciacións de outros proxectos e se poden aplicar políticas sociales, se poden aplicar políticas de emprego, se poden aplicar moitas políticas. Por qué? Porque temos partida presupuestaria e non pagar deudas e non pagar sentencias como ocorría no pasado. Eu teño que decir que desde SAL o que incentivamos moito é a formación. É fundamental para que haya emprego, que haya formación. O polígono de Nantes foi clave para poder buscar un traballo todo o ano e da parte turística que teño a Delegación de Turismo da Mancomunidade do Salnés, pois traballamos moi duro en canto á desestacionalización para que o sector principal de Sanxenxo, que é o turismo, pois siga meredando en canto aos meses de verano. Pero o que está claro é que, de cara ao futuro, os obradoiros de emprego como da Mancomunidade do Salnés, xestionado por Gonzalo Pita para traelo para Sanxenxo, pois estuvo o obradoiro de estelería, estuvo 3 anos en Sanxenxo, o que generou pois aquel ápice de calidad necesario para aportar e para formar tanto cociñeiros como camareiros. E tamén, a través de outro obradoiro de emprego, se rehabilitaron os miños precisamente de Dorrón e Bordóns prácticamente sin custe, a través de obradoiros, e como digo, foi unha cousa moi positiva tamén para poñer en valor eses núcleos urbanos tan consolidados que temos no noso rural. A cuestión da débeda falaba o candidato de SAL, disso falaremos dentro duns instantes. Agora pregúntolle tamén a candidata do Bloque polo fomento do emprego e a mellora da economía. Pois eu sei que ao señor Martín non lle gusta, pero é necesario facer memoria. E temos que saber o lastre que supuxo as sentenzas urbanísticas por especulación que houve no noso concello. Fagamos un pequeno resumo de casi 1 millón de euros dos chalés de Dorrón, 4,8 millóns de euros do SU13, máis 132.000 euros por non personarse no xuízo, 100.000 euros dunha sentenza na revolta, e temos que recordar que queda pendente a sentenza de Rocafor, que pode estar en torno aos 6 millóns de euros. E eu sei que tampouco ao señor Pita non lle gusta, pero a recuperación económica é para todos coñecido que nos 2 primeiros anos levou a cabo o BNG, que é quen tiña as competencias de economía. O señor Pita quedaballe moi grande o tema, de feito, cando tan pronto pudo xa se dedicou a viaxar coa mancomunidade e deixar o concello noutras mans. Hai que saber a deuda, que era de 4,2 millóns de tesorería. Había que conseguir un equilibrio económico, había que chegar a unha tesorería cero para poder facer un orzamento novo que estaba prorrogado dende o ano 2013, e cando marchamos, bueno, cando nos votaron, había un superávit de máis de 1.300.000 euros. Ese superávit que, de logo, se encargou o señor Telmo Martín e o señor Pita de facer obras e infraestructuras grazas ao esforzo producido por nos no tripartito. Un esforzo, por certo, por exemplo, de gastar casi que 13.000 euros nun grupo ideolóxico do corte do BNG para que foran 4 persoas ali. Esa é a reducción da deuda que o BNG levaba a cabo. Ese realmente é o gasto que facía o BNG e como distribuía económicamente. Se vostede non sabe de música, non é culpa miña. Decir que se é un grupo ideolóxico, igual vostede non coñece ben o que é a música e quen está ahora mesmo no top da música galega. A non ser que vostede o que non queira é que se invirta en música galega, entón dígao á Cámara. Igual é mellor traer a Bertín Osborne. Canto gastou vostede en Bertín Osborne? Eu nada. Bueno, pois imos con o Partido Socialista. O Partido Socialista ten que facer fincapé outra vez no modelo de despilfarro que houve nos anos anteriores. O CAL foi criticado permanente por o SAL na legislatura anterior. Curiosamente, foi dar outra vez o goberno a persoa... Pero non nos fixemos ningún despilfarro. Ou está a facer agora, ou está a facer agora, están volvendo a endebedar este concello, agora mesmo estamos entre 4 millóns e 5 millóns de débeda, máis os 4 millóns que se vai a deber aos Luís Rocafor e todo o que se ten que pagar das obras... Pero iso non é unha débeda, iso é unha sentencia urbanística e sucederá cando teña que ser firme, de momento non o é. Que precisamente a suiz desa sentencia se ha dixo na mesma sentencia que o alcalde de Sanxenxo non miraba polo beneficio dos veciños e das veciñas de Sanxenxo porque estaba a aplazar unha débeda que vamos a ter que pagar sí ou sí, e o único que estamos a facer é trasladar os intereses ao futuro. Estamos tirando pedras cara adiante. Ainda está na súa agenda de palabras sobre as propostas en materia de emprego, damos de conta da palabra a vostede.
Vamos a ver, en materia de emprego temos que facer, o viveiro que falamos antes, facer unha estructura de asesoramento a todas as persoas que queran poñer en marcha o seu proxecto, con persoas que estén formadas, que teñan coñecementos de emprego e que podan asesorar e buscar financiación real, incluso buscar formas de financiación de crowdfunding que se están a empregar en moitísimos sitios. Temos que fomentar as cooperativas forestais, temos que intentar ser os líderes que fomenten que as cooperativas, que os medios forestais que temos agora mesmo, que son un minifundio, se congreguen nunha cooperativa para poder explotar estes recursos. Temos que tirar pola agricultura ecolóxica e tamén temos que fomentar os novos sectores tecnolóxicos, porque xa cambiou o modelo económico a nivel nacional e agora mesmo non hai empresas grandes, o que temos é pymes. Estas pymes poden ser perfectamente adaptadas a calquera centro de traballo. E o parque empresarial debería de estar dotándose xa destes centros pequenos de traballo para novas persoas. Imos coas propostas do PP. Bueno, vamos a empezar por partes e a poñer aquí os puntos sobre as sillas. Referente ao tema das sentencias urbanísticas, vale, eso habría que preguntarlle a outra persona que non está sentado xa aquí neste debate. E non vou entrar xa máis en profundidade, de acuerdo? Porque sabemos todos que estamos aquí que é así, de acuerdo? Incluso a Sandra tamén o sabe, vale? Entón, sí, claro, porque a sentencia do SU13, como dice Sandra, resulta que deixa firmado un convenio no ano 2006 e tres meses máis tarde de haber marchado de San Senxo, cambiou-se ese convenio. Non vamos a seguir falando do tema porque non vale a pena. O tema dos chalés de Dorrón, non lle deramos licencia cando había unha gerencia de urbanismo e resulta que viñeron e fixeron aí non sei que e de repente houve que pagar pois uns temas que non tiñan que haber dado licencia, pero sábeno perfectamente o tema, o sea, que dicen aquí, soltan a ver se me collen algo de mancha a min. Pero vamos a falar de temas importantes. Referente ao parque empresarial, que eu creín que iba a decir algún dos que estamos aquí, pero non dixo ningún, xa ver se o dicen, deixo para o segundo bloque. O máis importante neste momento que hai que facer a nivel de infraestructuras é facer a carretera que vai desde o parque empresarial hasta Villalonga, porque Villalonga, efectivamente, nos últimos anos non creceu, que tiña que crecer, por culpa de non estar ben comunicada. Por tanto, hai que facerlle unha carretera que vai desde a autovía, que está ahora mismo a través do parque empresarial, hasta Villalonga. Eso é prioritario para nós, de acordo? Despois, tivemos outro día tamén xa cos técnicos da Xunta para facer e recuperar a fachada marítima toda que vai desde Edena, desde onde está a Tilleira, en aquel momento feita por o Goberno do Partido Popular, hasta a revolta para recuperar toda a fachada marítima que temos que reconocer aquí todos que lle demos a espalda a Ría de Arousa, o Concello de Espalda de moitos anos para cá. E convén recuperar todo eso. Temos que facer tamén, rematarse a facer o que é a carretera toda que ven desde onde vai a terminar a P308 ali en Porto Novo hasta onde está o campo de fútbol do Porto Novo de Baltar, toda esa avenida grande que hai que dotarla tamén e non nadie fala dese proxecto, penso que teña un desconocimiento grande das infraestructuras. Non vou a falar agora do que temos que facer a avenida entre San Senxo e Villalonga, que é a P504, que ten unha licitación, un proxecto de 1,5 millóns de euros, que esperemos poder firmar un convenio coa Xunta, pero penso que non, quería explicar que para todo isto que hai que facer é aprobar tres presupuestos, porque ustedes rebaixarán moita deuda, pero non endeudamos nada o Concello nestes dous anos, ningún crédito, podemos pedir bastante, se quixéramos non o fixemos, e o Concello vai acabar este ano cunha deuda por debaixo de 3 millóns de euros. Bueno, falaba o candidato popular da cuestión industrial, do desenvolvemento industrial, aproveito para introducir xa a cuestión dos sectores productivos, que partes da economía se poden incentivar, digamos, no Concello, parte industrial, parte comercial, evidentemente, a parte turística, dou a palabra ao candidato de Sal. Bueno, pois, sin dúda, hai que seguir traballando na desestacionalización do turismo, eu creo que se está traballando na línea da calidade, pero sin dúda hai que traballar en desestacionalizar, así, Sal, por exemplo, desde a Concellía de Deportes, formamos eventos moi importantes, moi potentes, como o Campeonato Europeo de fútbol playa que levamos a cabo, creo que no ano 2016, a principios do verano, e iso, de alguna maneira, fixo que aumentara a temporada de verano. Eu discrepo destes eventos que se queren facer agora en temporada de verano, porque non nos axudan en nada a facer. Eu, mesmo sendo alcalde, rexeitei un montón de eventos que viñan as empresas a lucrarse aquí no meses de xulio e agosto, e hai que seguir traballando en esa línea. Hai que seguir tamén
apostando polo polígono de Nantes e a nosa aposta é por facer un viveiro de empresas. Hai moitas pequenos empresarios, moitos autónomos que non teñen cartos nin para comprar unha parcela nin para facer unha nave e para empezar e para facer esa pequena empuxón pois é conveniente alquilarlle unha pequena nave de 400 metros para iniciar os seus primeiros pasos empresariais, non? E eu creo que iso é fundamental, xa hai viveiros de empresas en outros polígonos empresariais e depois cando xa se dimensionen un poquinho máis pois xa eles mesmos pois se dotarán dunha parcela, dunha nave e do que fosa. Depois o comercio, eu creo que dotar o comercio de axudas e de axudas en canto a tamén a publicidade, a formación, a escaparatismo, hai moitísimas fórmulas para incentivar o comercio, porque eu creo que moita xente ven a Sanxenxo precisamente e fora da temporada de verán gracias ao bo comercio que temos, porque temos un bo escaparate, sin embargo, temos que quizás facerle máis publicidade traballar máis para que o sector do comercio pues, teña máis dinamismo. ¿No? A ver, que sectores productivos queren incentivar o bloque? Pois unha vez feito memoria, agora toca mirar para o futuro e temos proxecto e temos iniciativas. No tema do comercio, todo o mundo sabe que nos concellos onde goberna o BNG é onde menos está a sufrir o comercio local, o comercio de proximidade, pois dinamizando e humanizando rúas. Pero hai unha nova realidade que non podemos obviar e que son as compras por internet. Nos tamén queremos axudar o pequeno comercio nese aspecto e queremos facer unha plataforma digital local para acabar con esa globalidade ou polo menos para intentar ser un pouco máis competitivos. Como dicía, ferramentas ao pequeno comercio para ser máis competitivos e que poidan achegar as súas cousas a través da rede a todos os veciños e veciñas de Vilalonga e que poidan achegarse aos seus comercios. Tamén no polígono de Nantes, o señor Martín dice o tema da carretera de Vilalonga, que nadie fala dela, sí, home, levamos falando 8 anos, xa foron nas anteriores legislaturas, máis na anterior, o tema dos viveiros de empresas tamén, que ali hai que poñer unha nave de servizos, sabémoslo todos, e que esas son cousas que entre quen entre teñen que facer porque son totalmente unha prioridade e unha necesidade, polo tanto, é algo que levamos falando deso os últimos 8 anos. Nos crearemos un centro de desenvolvemento tecnolóxico no polígono, unha plataforma esencial onde pivote a promoción e estrategia comercial e empresarial. Estamos nunha nova era competitiva e tecnolóxica e é imprescindible diferenciarse e especializarse para que así novas empresas poidan vir ao polígono industrial, porque dende logo por ser o terreo máis barato non vai ser, polo tanto temos que darlle alternativas e temos que poñer en coñecemento deste centro de desenvolvemento tecnolóxico para poder captar boas empresas e que así den traballo durante de todo o ano. Eu estou de acordo. Así mesmo, estou de acordo que dices, sí, estou de acordo co que dices, André, é verdade. Despois de ter un parque funcionando, iso é necesario facelo. Quen está en contra disso? Eu non estou de acordo ou non estou en desacordo. Estou completamente de acordo. Ah, non me toca a min agora, no, perdón. Pode rematar se quere, damos a palabra ao Partido Socialista e despois vos con vostede. É verdade, eu agradezco eso. Xa saben que se poden interromper e falar cando así o consideren, non teñan medo, que este é un debate aberto. No que responde aos sectores productivos, o Partido Socialista tamén está de acordo que necesitamos un plan estratégico do comercio. Un plan estratégico que fomente, non somente fomente o comercio local en Sanxenxo núcleo, sino que tentamos recobrar todo o que é o comercio en Vilalonga como en Porto Novo. En Porto Novo temos un potencial increíble porque temos un verán cheo de turistas. Vilalonga é outro concepto distinto. Tenderemos que tender a outro tipo de comercio máis ecoloxista, que toque outro tipo de sectores. Pero Porto Novo, coa afluencia de xente e de turistas que temos no verán, temos que volver a revitalizar o casco antigo. Para revitalizar ese casco temos que ter unha multisectorial que xa non debe chamarse nunca máis unha multisectorial, sino que debe chamarse unha feira de artesanía concreta, puntual, que atraiga as persoas ata o centro e despois fomentar que suban estas persoas ao casco vello. Como van subir ao casco vello? Temos que facer un museo etnográfico, recuperar unha antiga casa dunha familia mariñeira. Esa casa vai facer que esas persoas estén interesadas en chegar ata a zona alta de Porto Novo. Atravesarán o casco vello, a zoa dos viños, e volverá a resurgir outra vez o comercio. Eso é un xeito de visión de futuro para poder recuperar Porto Novo. Señor Martín. Bueno, Porto Novo hai que recuperarlo facendo aparcamento, aí sí que é necesario aparcamento, hai que facer un gran aparcamento en Porto Novo, pero bueno, pero é verdad que temos que potenciar Porto Novo para convertilo nunha vila mariñeira, pero eu creo que aquí en Sanxenxo temos dous sectores importantes. Xa é unha vila mariñeira. Hai que recuperar a esencia. Hai que convertilo na esencia do ano 70. Hai que poñer en valor que sea unha vila mariñeira. Sí, hai que poñer en valor, estamos de acordo, Sandra, hai que poñer, enténdeme todo o mundo de que Porto Novo, como vila mariñeira, neste momento non está... Pero vostede quere facer unha copia de Sanxenxo, non se pode. Non, non
non temos que facer copia ninguna, é imposible copiar. Ustedes son dúas personas, pois digamos, bueno, non vou a significarte, pero está ben a cousa, de acordo, e polo tanto non teñen por que ser iguales, vale, de acordo. Eu comentaba antes no descanso, quero lle dicir a usted que Porto Novo hai que potenciálo como vila marinera que ahora mismo non está así. Ahora mismo Porto Novo está sufrindo moitísimo, sobre todo porque ten un problema, e usted quixo explicarlo, pero non explicou ben, que é que para chegar á parte arriba de San Roque de Porto Novo é moi difícil, porque ten moita pendente, verdad? Entón, habrá que buscar... Non, non teña nada que ver con eso. Sí, a mí sí que ten, pero, a ver, Porto Novo, que é a vila de Porto Novo, donde é? Usted de que Porto Novo me fale? Eu falo de Porto Novo, do auténtico Porto Novo, do que chega hasta arriba todo, onde está a capela de San Roque. Eso é o que hai que potenciar, toda a zona, para que sea facilitar que a xente poida chegar ali, de acordo? Pero non é iso, o que quería explicar eu é o seguinte. Non se trata de facilitar, San Senxo fácil, vive, San Senxo vive, deixamos que fale sobre os sectores productivos. O 70% da economía de San Senxo vive do turismo, de acordo? Está basada no turismo. E no turismo estamos ben. O 68% de o turismo empleáse ou ocúpase nos 4 meses de verán, desde 1 de xuño hasta o 30 de setembro. E o 32% nos outros 8 meses. Que temos que facer? Pois potenciar esos 8 meses, ou seja, que subra, sería bo chegar aos 60% tamén nos meses de inverno. A ver, déxeme que... En agosto, pero agora lle explico do concerto, non se preocupe que lle explico o do concerto. Eso é o tema, entón temos que seguir facendo as cousas ben, pero temos que seguir facendo as cousas ben como fixemos nós. Baixar o IBI, por exemplo, a todos, en especial aos hoteleiros, ou seja, baixar os impostos. Desde o Partido Popular o que facemos é baixar os impostos, para que? Para que os cartos creemos que deben de estar no bolsillo do emprendedor, do promotor, perdón, no, do, até do autónomo. Non se trata de maneira lineal, a ver, o único que no, debe beneficiar é o que paga 3.000 euros. Non, non importa, non somos de baixar... Dos impostos falaremos, ver, no, dos impostos falaremos de contado. Pero pasa contado. Un tema moi importante, teño que dicir aquí que agora mesmo hai 30 empresas que se queren instalar no parque empresarial. Por lo tanto, eu creo que estamos no bo camiño, que estamos todos na boa dirección. É referente ao tema... Pode serlo, bueno, pues, habrá pues, que verlo. Claro, porque non seguir falando de outros asuntos. E por suposto que non solamente 10 segundos, teño que dicir unha cosa, estou encantado porque estes días máis que nunca facendo campaña entro nos comercios todos, estou me dando conta que temos uns comercios maravillosos. Quero de aquí aplaudir a aqueles emprendedores que están abrindo tendas. Esos son os que hai que potenciar. Imos falar agora do sector do turismo, que xa estaban vostedes introducindo a cuestión do sector do... Ata aquí. Imos falar, dicía, do sector do turismo, a cuestión que xa, bueno, pois xa se comentou en varias das súas intervencións. Falaba antes o candidato de Sal sobre a necesidade da desestacionalidade deste sector que, sen dúbida, é fundamental para a economía do Concello. Que iniciativas levaría vostede adiante nos vindeiros anos nesta materia? Bueno, sin dúda, o turismo bateu récords en esta legislatura, non? Sal tuvo a Concejalía de Turismo estes 4 anos e tiñamos un proxecto claro de hacia onde ir. Eses eventos para incentivar esa desestacionalización, como acabo de decir, pois se levaron a cabo, non? E depois tamén tuvemos a forza suficiente, gracias aos veciños, a ser, bueno, pois que tiñamos a Delegación de Turismo da Mancomunidade do Salnés e a todas estas promocións que fixemos a través da Mancomunidade a nivel internacional, pois axudou moito a que crecera o turismo internacional. Eu, se hai un producto mancomunado que pasa por San Senxo e creo que te podo presumir de poñer no mapa Xacobeo a San Senxo, foi a ruta ao Padre Sarmiento, que é unha ruta clave para axudar a desestacionalizar, porque toda esa xente que ven a facer este tipo de rutas de sendeiros, que cada vez é máis, como todo mundo sabe, que tamén pudo ser a variante espiritual, pois o que axuda é precisamente a desestacionar. Non veñen en julio e agosto precisamente ese tipo de turismo, non? Sin embargo, si veñen en outras épocas de anos, por exemplo, agora, non? Que outro día ainda pasaron peregrinos por San Senxo paseando e non temos albergues públicos. O que queremos precisamente é que a empresa privada, a través de acuerdos, hoxe non é o peregrino, non é aquel mochilero que ven con dous pesos no bolsillo, senón que ven e se aloxa incluso en hoteles de 4 estrellas, non? Entón, nós temos unha infraestructura hotelera, por certo, o 60% da infraestructura hotelera que hai de hospedaje que hai na Mancomunidade do Salnés está en San Senxo. Está en San Senxo, de aí que teñamos a Delegación de Turismo, que sempre le vemos a Mancomunidade como destino no seu conxunto, pero que San Senxo sempre é a bandeira, non? En ese sentido, a ruta ao Padre Sarmiento, que xa temos unha cuadrilla que está limpiando prácticamente, rotando por todos os concellos, que estamos facendo unha promoción, que fixemos un libro, que estamos facendo actos cada vez. Desde a Mancomunidade estamos notando que hai xente que quere facer ese camiño, que quere vir aquí e quere facelo precisamente fora do verano. Bueno, vais a ver que modelo turístico lle gustaría ao Benega.
Pois no turismo xa sabemos que se hai sol, en Sanxenxo hai xente. Pero para diversificar a oferta turística, o secreto está nas parroquias. Hai que deslocalizar o turismo durante todo o ano. Hai xente que ten que vir a Sanxenxo porque lle guste a natureza, porque lle guste que chova e porque lle guste toda a oferta cultural que temos para amosar. Para iso é necesario apostar para recuperar os entornos naturais, apostar polo turismo ecolóxico, de andainas, o cultural e, por suposto, de congresos. Nos crearemos un espazo municipal onde promover feiras e congresos, ademais con outros espazos alternativos para crear unha vida, terá lugar no polígono de Nantes, para ter vida durante toda a semana e especialmente en esa época na que en Sanxenxo pois, non fai bo tempo. Vamos a apostar tamén polo deporte de competición para promover o turismo, en eso tamén somos un referente nos concellos do Benegá, non hai máis que ver o triatlón de Pontevedra, temos que ampliar a oferta de formación profesional cos ciclos de hostelería con titulación oficial reglada, hai que profesionalizar o sector para acabar coa precariedade laboral. Dende logo, Sanxenxo en ese tema, por sorte, no tema do turismo natural é un lienzo en blanco, entonces a verdade é que se pode empezar de cero e se poden facer moitas cousas de maneira sostible e con un respeto ao medio ambiente. PSOE. Sí. O PSOE opina que a Mancomunidade de Salnés ten unha tarefa que é moi importante que facer de desenrolo do turismo do que as Rías Baixas. Pero que Sanxenxo ten unha marca, ten a marca e a Concellería de Turismo de Sanxenxo debería traballar soamente para o turismo de Sanxenxo. O Partido Socialista quere recuperar o bo trato que había con todas as entidades hoteleras e con todas as asociacións que se dedican ao turismo no Concello de Sanxenxo e, entre todos, volver a retomar o que é a marca de turismo de Sanxenxo para levarla todos xuntos e traballar todos xuntos dende un punto estratégico de traballo. A Q de calidade, as bandeiras azúes, todo é importantísimo, pero se non imos todos da man, non imos a facer que se recupere o turismo de calidade que se está a perder, porque Sanxenxo está a perder o turismo familiar, está a perder o turismo familiar precisamente porque non houve, dende un principio, un plan estratégico que freara o que é o turismo de vandalismo. Perdona que lle interrumpa, para nada está perdendo turismo familiar. Si precisamente se destaca Sanxenxo é porque somos un destino familiar. Non o din os hoteleros, eso non é o que din os hoteleros, non. Para nada. Unificada que o CES, que o Consorcio Empresarios Turísticos Sanxenxo, por certo, cunha estupenda labor que está facendo, e para nada estou de acordo. Si os números son os que mellor falan. Sanxenxo crece en turismo, pero non crece en turismo de calidade. Non estamos de acordo en absoluto. O de calidade. O sea, me encanta que Galicia, a señora do PSOE diga, mira, que queremos, o sea, turismo de calidad. Sanxenxo, por fin, eso é moi bo. Por suposto que queremos Sanxenxo, turismo de calidad. Queremos tamén vivir de cara ao mar, porque aparte da escola de un ciclo de formación de FP que é necesario, temos que levar a cabo tamén un ciclo, non me vais a ir. Unha formación dual. Unha escola hosteleira municipal, levada dende a administración en colaboración con todos os hoteleiros, claro, para poder dual ter formación para as persoas que temos que traballan dous ou tres meses no verán. Perdón, un momentiño. Tamén queremos fazer outra escola, que sería unha escola para os nosos pequenos, para que vivamos de cara ao mar. Canta máis xente queira o mar, aprece o mar e sinta que o mar é parte do noso, máis empresas nacerán dende o sentir do mar. Turismo, sí, competente. No, pero está ben, pero eu creo que hai que facer o centro de formación turística, se ten que ser complementario, se ten que ser unido aos hoteleiros. Temos tanta infraestructura hoteleira, conven facer, nos queremos que sea, cando este rematado, que, por certo, antes se anunciou por parte do Presidente da Xunta, no Consello da Xunta, que se vai facer un novo colexio de Villalonga, entón, o colexio do Cruceiro, cando este inaugurado o novo colexio, no do Cruceiro nos queremos que se faga o centro de formación. Bueno, pero sí, non se preocupe, que non se preocupe. O próximo martes, seguramente, verá usted xa ben publicado, para que non teña dúda ninguna. O importante non é eso. O importante é que curso 2020-2021 o colexo vai estar en funcionamento. Iso é importante. Quería dicir que un centro de formación turística é necesario facelo aquí, o lidera o Concello, e debe ser facer unha formación teórica nese centro e despois a práctica facela nos locales, nos establecimientos, nos hoteles dos empresarios de Sanxenxo. Os cales, hai que dicir aquí unha cousa moi importante, agradecerles. Sanxenxo, sendo o primeiro destino turístico do norte de España, non hai ninguna cadena hoteleira que teña ningún hotel.
todos son de familias, son de personas, empresadores, empresarios autónomos de San Senxo. Eso es muy familia, importante. Hay una familia. Esas más de 15.000 plazas que sean de tal, es muy importante. La formación tiene que ser reglada. Reglada pero, por la Xunta. Sandra, que no podemos hacer un chiringo municipal que después no le sirva a gente para trabajar en cualquier lado donde se. O importante da. Tiene que ser reglada por supuesto. Pero eso no vamos a entrar en un tecnicismo ahora mismo aquí. Claro que tiene que ser reglada, tiene que tener un título, tiene que valer para algo. ¿Y por qué es importante que sea así? Porque a lo mejor hay un rapaz con 18 años que quiere ir a esa escuela, pero a lo mejor hay una persona con 40 o 45 o 50 años que resulta que está trabajando un poco de albañil, otro poco otra cosa después de camarero el fin de semana, y a lo mejor quiere se dedicar al turismo. Y a lo mejor hay que darle una formación, que a lo mejor sería más complicado en un instituto. Digo, yo creo que sí, pero bueno, lo que es importante es que estamos todos casi de acuerdo que hay que hacerlo. Eso es muy bueno. A mí me gusta mucho que cuatro personas que piensan distinto políticamente falando, o casi distinto, en ese tema estemos centrados. Porque yo creo que San Senxo tenemos que seguir muy unidos. Pero no estar centrado, Telmo. Es que llevamos 40 años con los mismos FPs en Vilalonga. Eso no es estar centrado, ni que estemos. Pero es una cuestión de sentido común. Pero nos queremos ir más allá. Solo tenemos administrativo y mecánica durante los últimos 40 años. Dejamos que remate y vamos con el señor Pita. Tenemos que ir más allá. Lo que quiero decir es que es fundamental la formación. E nós turísticamente estou de acordo con Ainhoa de que debemos de buscar un turismo de calidade. Para buscar un turismo de calidade fai falta facer o que dicía Sandra, que é potenciar o noso rural e que as persoas que veñan aquí non veñan solamente cando hai sol a playa, porque neso somos líderes. Pero ser líder non significa que non haixa que seguir invertindo aí, porque ter 14 banderas azules é en base a un esforzo, un traballo moi importante que se fai, porque solamente a repercusión que ten a nivel nacional, as banderas azules cumplen dous objetivos. Un, que tens a obligación de poñer socorristas, balizamento nas playas, baños para gente con alguna deficiencia. No, pero perdón, vamos a ver, desestacionalizar. Perdón, no, agarra un momento, señora Fervenza. Después cumple otro muy importante, que estás durante... Ten que rematarte, Luis Martín. A 31 de diciembre, vamos a seguir avanzando en más contidos. A 31 de diciembre de 2018, a débeda no Concello de San Senxo situábase en 4,2 millóns de euros. Sé que también en marcha ese plan de ajuste. Voy a preguntar por las contas económicas o candidato de Sal. Esta va a ser una rolda un chisco más rápida, de poco más de un minuto por formación. Bueno, efectivamente, a cierre contable do ano 14, o último cierre contable da última legislatura, a deuda estaba en 11,2 millóns de euros, a cierre contable do ano 18, efectivamente, como ben dices, está en 4,2, pero xa pasado prácticamente máis de un trimestre, a débeda pois xa rebaixa menos do 4 millóns de euros. Non? Esa é unha tendencia, hai que seguir facendo políticas para seguir baixando a deuda, porque temos que afrontar nun momento determinado pois unha posible sentencia como está pendente a da Avenida Luz Rocafort, e temos que ter un pouco de caixa e de comodín para poder non solamente afrontar a deuda, sino afrontar todos os retos que temos por diante. Todo isto que estamos falando de turismo e demais non se fai sin cartos. E todos estes proxectos que se estamos levando hai que darse de conta que os aprobamos no pleno da corporación, moitos deles cofinanciados. Por exemplo, o proxecto de urbanización do Rebel lo aprobamos en pleno un proxecto plurianual, o sea que todos os anos, no ano exercicio 2020 habrá que poñer partida, igual que no Pazo de Quintáns, igual que en outras inversións que se están facendo plurianuales. A sentencia nin é suposta, nin é da Avenida Luis Rocafort. A sentencia xa é firme, está recurrida, pero hai unha sentencia xa firme, e é da parcela Rocafort. E unha sentencia que vamos a ter que abonar e que cada día que non estamos abonando está creando interés. Entón, as contas do Concello, supoño que como en todos os concellos, pero en San Senxo máis, dícense dunha maneira así un pouco relativa. Estamos falando de deuda, pero non estamos tendo en conta de que de un momento a outro vamos ter que abonar pois ao mellor uns 6 millóns de euros. Polo tanto, as contas do Concello, por moito que digan, están sendo aínda bastante débiles para afrontar o futuro. E, desde logo, as contas do Concello, o que é necesario é que pasen por unhas mans honestas e responsables. Imos co Partido Socialista. Vale. Sí, é que ten razón a miña compañera Sandra, 4 máis 4 son 8, máis os picos que temos que pagar de todas as obras que estemos pendentes de realizar son 10, o sea que estamos na mesma. Xa casi chegamos aos 12 millóns que recollíxedes no seu momento. Non é mesmo ter deuda que cofinanciar proxectos durante uns certos anos. Pero hai que pagalos igual. Hai que pagalos igual. Tamén son demandas veciñales que se están atendendo. Coas multas que prefere, non ter deuda e non facer nada. Que prefere non facer nada. Todos estes anos teríamos xa moitísimas accións que non se puderon facer. Teríamos un Pazo de Quintáns con contidos, unha playa da Carabuxeira rexenerada, teríamos moitísimas cousas. Unha cousa que quedou aquí antes por falar con respecto ao macroconcerto do verán.
Eu penso que lle meteron un gol, señor Telmo. Ay, sí, por sí, claro. Sí, lle meteron un gol co tema do macroconcerto, porque lle venderon que era bo para Sanxenxo, pero non é bo para Sanxenxo, solamente é bo para os bolsillos das persoas que veñen aquí a facer o agosto a conta dos veciños. Non se pode xogar coa economía dos veciños e das veciñas de Sanxenxo. Detrás de cada familia, de cada negocio hostelero, hai unha familia que vive de eso, e que non podemos pensar a ver que pasa, a ver se si vai ben ou non vai ben, porque se non vai ben, o que van a sufrir van a ser esas persoas. Último minuto. Bien. Pues nada, referente a este último, os concertos estos que usted tanto dice, que tanto sabe de letal, esto, se veñen a facer os Sanxenxo, será por algo, vale, será por algo, que digo eu. Que veñen a facer cartos, pero non. Sí, non. Pero perdón unha cousa, pero cada un, se usted non lle compra a entrada, non fan cartos ningún, se, digo eu, se un non lle farán cartos, non lle fará caso, me explico. O sea, eu non sei, pero mellor algún dos que están aquí están a ver que entradas vai a ver, necesitan entradas, non sei que, mire, nestes momentos o concerto... Estamos a xogar co pan pero espera que, concello. Espera que lle conto unha cousa. Aproveite a falar das contas municipais, que claro, o tempo falo corre. Do tema municipal, o tema do concerto, se queren facer no mes de agosto, e legalmente o poden facer, terán que facelo, legalmente poden facer. Eu non teño ahora mismo ningún expediente encima da mesa, ni ningún concerto que estea aprobado para o mes de agosto. Pero gostaríame voy, saber perdi, que promoveu pero eso, voy, dici, claro. Pero, di, pero mire, pero dice que lle explico, pero estou de acordo en que se fagas, eu non mando a negar que per regulado, non o que dice usted. Se se fai un concerto, non se pode vender comida en horas que non sea de concerto, nin antes, nin despois. De acuerdo? Cando se fai un concerto, calquera que vai a un concerto, é verdad, oye, que podes poñer algo de comida, pero unha ou dúas horas previo ao concerto, é cando peche igual. Non o que están ustedes intentando dicir a xente. E vai a generar moita riqueza ese concerto. Está dicindo que están vendendo temos que facer. A min que me importa, señora Fernández, señor Martín. Sinto moito, pero temos que facer a segunda pausa publicitaria. Señor Martín, temos que facer a segunda pausa publicitaria da noite, imos descansar uns minutiños, descansar un chisco e de contado estamos de volta con máis contrastes. Xa estamos aquí de volta, última parte deste contraste Sanxenxo e ainda temos que falar de moitos asuntos. Se es parece os candidatos, comezamos falando de políticas sociais e pregúntolle a candidata do BNG polas iniciativas que lle gustaría ela levar a cabo dende a alcaldía en materia de benestar. Pois, como todo mundo sabe, nesta legislatura, os dous primeiros anos de goberno, eu fun concelleira de Servizos Sociais, a parte de Educación e de Cultura. Cando cheguei, atopeime un servizo bastante deteriorado, sobre todo, por exemplo, en Axuda no Fogar, era un servizo que incluso estaba no xuzgado pendente de actuación polo mal servizo que se estaba dando e polos problemas laborais que había coas traballadoras e cos traballadores. Puxemos, é un servizo complicado, pero puxemos orden ese servizo. Temos que decir que a día de hoxe volve a ser un caos todo ese servizo. De feito, volve a estar no xuzgado o tema laboral dos traballadoras e dos traballadores. E algo similar incluso nas escolas infantís, cando cheguei á Concellaría de Servizos Sociais, había uns problemas laborais tamén en esas dúas escolas, que aparte está privatizada, e solucionáronse e agora volve outra vez con problemas de funcionamento. É clarísimo que ao señor Martín non lle interesan os servizos sociais, a calidade de vida mide en capachos de cementos e iso non é benestar. Para nós é prioritario que os servizos sociais sexan de calidade, para nós é prioritario que sexan igualitarios e que sexan ecuánimes en todos os veciños e veciñas de Sanxenxo e nesa liña imos a seguir. Partido Socialista. O Partido Socialista ten propostas para distintos colectivos. Para a terceira idade, dende logo, tendo en conta que é o colectivo que sigue a medrar no Concello de Sanxenxo mentras os ratios das idades dos restos da demografía baixa, temos que ter en conta que necesitamos máis recursos para estas persoas. Necesitamos fomentar, impulsar unha nova residencia de maiores, xa que a residencia de Ribadumia está agora mesmo xa colapsada. Temos que ampliar o horario do centro de día e ir pensando en abrir outro centro de día, porque seguimos a medrar en persoas maiores. Eso é planificar antes de que nos colla o toro. Temos que dotar este servicio de maiores dun servicio especializado en Alzheimer para as persoas coidadas, tanto as persoas que sufren o Alzheimer como as familias que o coidan. Temos que ter en conta todas estas accións unidas aos clubs de xubilados para fomentar un envellecemento activo, facer excursións, facer saídas para eles e elas. Temos que poñer en marcha un servizo destinado ás familias como tales, sobre todo para as mulleres que poden estar a sufrir conflitos en casa, tanto os fillos como as nais,
poden estar a sufrir conflitos que é moi difícil ás veces de entrar un sitio e explicar a unha persoa directamente cando se sabe que vas a iso. Ten que ser un espazo aberto onde as persoas se sintan cómodas e poidan hablar sin ningún tipo de problemas. Tamén neste servicio queremos que se poida traballar coas familias que non teña que decidir se ir a traballar no verán ou quedar na casa. Temos que facer un programa específico para San Senso, porque San Senso ten unhas condicións distintas ao resto dos concellos. Aquí a xente en verano traballa moitísimas horas e temos que darlle solucións ás familias para que os seus fillos e fillas estén coidados durante todo ese tempo. San Senso invirte 84 euros por habitante en servicios sociales. Temos un centro de día municipal, creo que único de Galicia, non fai falta de momento facer outro centro, posto que ainda ten capacidade de momento, se fixera falta habrá que facelo, habrá que miralo, pero non é prioritario ahora mismo porque non é necesario. Hai que prever tamén. Temos dúas garderías, creo que xa o dixen, atendemos a 190 personas, das cuales 50 non paga nada, e o resto paga unha media de 187 euros ao mes. Eu creo que en servicios sociales as cousas están facendo bastante ben. Todo é mellorable na vida, como todas as cousas, e efectivamente temos que atender ben, sobre todo, aos nosos maiores e aos máis pequenos. Pero saben cal é a mellor política social? A mellor política social é buscar as condicións para xenerar empreo, para que as empresas poidan vir aquí a instalarse e xeneren empreo. Cando se ten calidad de vida é cando a xente ten traballo, porque se tes traballo, automáticamente pasa a un segundo plano de máis. Vivir das subvencións non é nada bo. Non malo, a mí me gustaría que no centro de día tuveran que pagar todos, por que? Porque todo o mundo tuveron bons salarios, estarían encantados. Hai personas no centro de día que, por exemplo, te veñen a felicitar e te dicen que cree que pagan pouco, pero está así o reglamento. Sandra sabe deso perfectamente. Por tanto, creo que prestamos un servicio moi bo. San Senso, en servicios sociales, en política social, creo que é number one, como se le dicir, en Galicia. E ustedes lo saben. O que pasa é que hai cousas, como dice Sandra, de que dice que estamos en conflito laboral, e nós tamén temos a obliga de as personas que traballan no concello, digamos, de alguma maneira, pois controlalas. E o que había é un despilfarro de horas que houve que organizar. E creo que as cousas están se funcionando bastante ben. Creo que se está... Creo que se está... Creo que se está... Creo que se está... No, perdona, o noso centro... Están pagando empresas privadas en medio personal municipal. O servicio de atención ao fogar, o servicio noso de atención... O servicio noso de atención ao fogar precisamente é municipal e eu non quero privatizalo como quere facer Sandra, que xa o quixo facer nos elementos nos primeiros dous anos de tal. É o que me comentaron os traballadores, que ti quixestro privatizar. Pero estás mal da cabeza. Bueno, nos outros concellos, nos outros que ti far moita referencia, non teñen ningún ou están privatizados. En ningún momento dicen tal cousa. Ti nombraste, sí, parece ser que sí, Sandra, eu non o digo, o dicen... O que se digo que dices ti? Bueno, non, non, pero que dicen eso. A ver, Sandra, vamos a ver. Non me parece serio. Ai, entonces, que era que o queres que pasemos ao consorcio da Xunta? Mira, o que tens que explicar, porque non lle explicas a xente, porque outros concellos, como por exemplo ahora Cambados, ten un centro de día autonómico, a diferencia que sea autonómico a que sea municipal. Pero perdón, aí é onde te quería ver. Vamos a ver, igual que Ainhoa que dice que o centro de residencia de Ribadumia, que hai que promover as xestións para que se ponhan en Ribadumia. Non, o Ribadumia é o de Ribadumia. Ah, é o de Ribadumia, vamos por partes. Primeiro lugar, por favor, voy a contestar, bueno, a Sandra tiene que contestarle o tema do centro de día. Todos estamos de acordo que a política social é fundamental nun concello e no de concello de San Senso, máis. Pero para iso ten que haber algo clave, ten que haber o que produxo sal e estabilidade. Para poder aprobar os presupuestos e destinar partidas concretas para concejalías concretas. E agora, pois a fixo unha ampliación do centro de día, temos unha deficiencia que temos que petar na mesa todos os grupos políticos, pero sal desde logo que vai a facer se goberna. Non pode ser que aquí... Non houve ningún aumento do centro de día. Como garrancho da parte fora. Como que non? Como que non? E logo non se invirtieron 150.000 euros de reforma. Bueno, pois 150.000 euros, sí, claro. Vamos a ver, aquí nadie falou do PAC de Baltar. Do PAC de Baltar é clave. A población que temos en San Senso no verano se multiplica por 5 e por 6. E aos medios que temos ali non se multiplican por nada. Pero foi alcalde dous anos, vicealcalde outros dous anos, e me está dicindo agora... E o tema de pediatría, igual... E estes últimos 4 anos... Pois claro que me preocupa, como me preocupa? Pois para petar na mesa ante a Xunta. E usted tamén estuvo. E usted tamén estuvo. E a usted...
A mí no, no me escoito, pues a xunta do PP, pues pero vostede é socio do PP. Pois pues a min tampouco. Home, que non me escoiten a min, vale, pero que non escoiten a vostede. Sociales, bueno, pero ver, que o servicio de pediatría sigue sendo outra deficiencia en Sanxenxo, o servicio de pediatría. Eso que temos que apostar para que facelo dunha maneira definitiva. Non podemos estar ás pensas de se un neno ten unha gripe, leválo a Pontevedra. Non podemos depender de eso. A mellor política social é facer atractivo que Sanxenxo sea un lugar atractivo con traballo, con formación e con medidas fiscales para que a xente viva aquí. Esa é a mellor política social. De novo, Benega. Non se aparte de todo isto, porque efectivamente hai deficiencias no centro de saúde de Baltar, sabémolo, eu non vi nunca o señor Pita concentrado queixándose por eso. Pois estuven, non sí, me veu. Cando era alcalde, cando era vicealcalde xa non volveu, porque claro, había que zurrar yo. Hemos que era, foi ou non foi. Igual, seu jefe, sí que foi. Foi, el vai aos de Pontevedra, ai, que ben, coño. Mosquera non é o meu jefe, por eso foi usted, señor por eso foi usted. Onde vai el vai mire, usted. Mire, imos, nos imos facer un campamento, granxa, en Bordón, onde hai terreno municipal, porque creemos que é necesario a calidade de vida dos veciños e das veciñas. É dicir, o tema de conciliación, o tema de convivencia, incluso, porque non, un tema turístico. A veces, no Brán, agora estamos facendo, de feito, empezaron conmigo campamentos onde os rapaces de Sanxenxo, rapaces e rapazas, van a outros campamentos a pasar temporadas no verán. Nos vamos a facer que outros rapaces de outros concellos veñan a pasar temporadas do verán a Sanxenxo e que os nosos nenos e nenas, incluso desde as ampas, incluso colexios, poidan facer excursións a esa granxa convivencia con aventuras e pasando ali todo o Brán. Nos creemos na convivencia, nos creemos no ocio sano, nos creemos na calidade de vida, que ao final é o que nos vai facer medrar como parroquias e o que nos vai facer medrar como concello. Tamén estamos claramente perdendo poboación, decía ao principio o vídeo que vimos sobre Sanxenxo, desde que está o señor Martín gobernando perdemos 102 habitantes, polo tanto non están resultando, o efecto Telmo Martín non está resultando, son resultados do INE, crecemos en visitantes, pero en cambio é certo que estamos perdendo poboación. Por que? Pois porque os mozos e mozas non están atopando, non só non traballo aquí, sino tamén é prohibitivo comprar un piso ou unha casa en Sanxenxo. Por eso se están indo a outros concellos. Partido Socialista. Sí, neste caso teño que facer aquí un apunte, porque recentemente escoitei dicir o señor Martín que non entende por que se marchan os mozos do noso concello, por que se van a facer unha casa a outro concello, se o mesmo, costa o mesmo facer unha casa en Ribadumia que facer unha casa en Sanxenxo. E claro, o mellor é que non se dá conta que os mozos non poden facer casas, o que necesitan é espazos para alugar, espazos económicos onde residir, facer unha familia. Non teñen cartos para facer unha casa. Entón, ese é o problema, estamos a perder poboación. Que os que marchan a Ribadumia van en aluguer, como dice usted, ou van comprar o piso, que non entendo. É que probablemente vayan en aluguer. Aquí non poden entrar nin en aluguer, ese é o problema. Non temos unha política social que permita que se estableza nos nosos mozos e nas nosas mozas no noso concello. Os botamos fora, os obligamos a sair do noso concello, por iso estamos a perder poboación. O único ratio, repito, que sube no concello de Sanxenxo é os maiores de 64 anos, todos os de abaixo perden poboación. Con respecto ao que estaba falando tamén Sandra de un espacio de ocio natural, é importante tamén revitalizar as zonas verdes. Non temos un espazo de zona verde como pode ter o Grove co Groveland, o Marín co Jardín, co Parque dos Sentidos. Necesitamos ese tipo de ocio onde poder ir non somente xa os veciños e veciñas de Sanxenxo, senón tamén o verán, teñan saídas, espazos distintos de ocio. A perda de población, sin dúda. Vamos antes con Telmo Martín e despois con señor Pita. A mí pareceme ben, todo iso quero contestar primeiro o que decía Sandra, de que o centro de día debe de ser pertenecer á Xunta de Galicia, non ao Concello de Sanxenxo. Eu non dixen eso, señor Martín, non ponen a miña boca cousas que non dixen. Entón, que dixo? Que o centro de día... É unha competencia autonómica, polo tanto, a Xunta debe poñer cartos para o centro de día, e non está poñendo un solo euro, en outros lugares está pagando 100%. Está usted mintindo, está usted mintindo. O centro de día, obviamente, ten un costo de 600.000 euros ao ano, dos cales lle costa o Concello 240.000, porque o resto ponen os seus usuarios, pero os usuarios reciben cartos da Xunta cando lle corresponde por renta recibilos. Por lo tanto, non me veña por ese lado. Se o pide a familia, pero pode pedir outras cousas, pode pedir outras libranzas. Eso non é así. Se nos entramos... A ver, se me deixa terminar... O que non me gusta nada é que se xogue con desconhecimento da xente. Sandra, déxeme terminar. O que pasa é que nos o que queremos é facer as cousas para os veciños de San Senxo. E se despois sobra espacio, como en este caso, pois poden vir do Grove, de Meaño, de Ribadumia, de Cambados,
donde sea necesario, porque hay que ser solidarios, pero primeiro os nosos. Ese centro de día é noso, digamos que de alguna maneira é para os nosos veciños. Por eso lle quería explicar o tema. Referente ao tema da política social, sigo dicindo o que temos que facer, porque todo está moi ben, o do ocio, todo está perfecto, e hai que facelo, claro, que a quen non nos gustan esas ideas. Pero o importante é ter un concello que baixe os impostos e que as empresas se queiran vir a instalar aquí no parque empresarial para generar emprego e non ter 1.500 personas no paro nos meses de inverno. Eso é o que temos que facer, Ainhoa. É o importante. Estamos de acordo, por temos suposto que sí, pero bueno, para eso hai que facer un modelo de xestión previo, non solamente urbanístico, claro, hai que prever. O de urbanismo... Deixamos que remate, que lle quedan 20 segundos a Telmo Martín. De urbanismo, no, solamente decir que creo que estamos na boa dirección, con o noso modelo turístico, co plan B que sempre buscou que o Xenxo era ter un parque empresarial para que se poda instalar a empresa, estamos nesa línea, estamos moi ben ubicados. Un parque empresarial que tiña un informe negativo e sen facer absolutamente nada, de repente se hai un informe positivo. Son cousas que chaman a atención. Non debes de dicir, por un lado, que o parque non é legal, e por outro lado, dicir que quero facer un viveiro de empresas, porque te contradices ti mismo. Hai que aproveitar os recursos que temos. Tens que buscar a forma de ser coherente. Evidente que a demografía non é un problema único de San Xenxo, é un problema xeral. O que temos que facer de San Xenxo son políticas para incentivar que aquí se veñan a domiciliar e a censar xente. Temos que facer políticas. Sal vai a levar un cheque bebé, por exemplo, de 600 euros para todas as persoas, para todos os nenos e nenas que nazcan aquí. Vai a levar axudas de 300 euros para rentas máis baixas para comprar de libros. Vai a reducir o 25% o impuesto de rodadura, os 180 euros que vale, por exemplo, un coche de 2.000 centímetros cúbicos, pasará a pagar nada máis que 135 euros. Vamos a eliminar un inxusto impuesto, baixo o meu concepto, que é o de plusvalía municipal en caso de Orencia. Eso vamos a eliminalo. Temos que incentivar... Este concello debe ser moi rico realmente para estar a facer... Están eliminando todo. Están eliminando. Nos van a pagar por estar en Xanxenxo. Non é que sea rico. De verdad. Non é que sea rico. Cuidado. Non sei como vamos a facer as cousas. É un populismo máis grande. Bueno, pois non é populismo. O populismo tamén era reducir o 30% dos sueldos do goberno e o fixemos en contra de vostedes que non o querían, por certo. Mira, eu lle podo... Eu lle podo dicir unha cousa. Isto é aplicable, sabe por qué? Non me fagas falar dos soldos que botaches a manga a cabeza cando calculaches o 30%. Gracias á xestión realizada da baixada da deuda, se poden propoñer precisamente medidas deste tipo para facer máis atractivo de que a xente veña a traballar e a vivir a San Xenxo. Se non se fixera a boa xestión da reducción da deuda, isto todo sí que non sería posible. Pero isto está matemáticamente calculado para poder. E se algo pode decir Sal, é que o seu programa... se o promete o cumple. De momento, moi poucos partidos políticos o poden decir. E Sal o pode decir a día de hoxe. O traballo dos outros. Bueno, se les parece, introducimos. Gracias ao esforzo dos outros. A responsabilidade e o esforzo dos outros. E acuerdos con todos os grupos e administracións de outras administracións. Eso é gestión. Se les parece, incluímos máis asuntos a este debate, a cuestión da participación cidadá, da implicación dos veciños e das veciñas de San Xenxo no que acontece dentro da Casa do Concello, e tamén a cuestión da transparencia, de como ser un concello todavía máis transparente. Imos darlle a palabra nesta quenda, en primeiro lugar, a candidata do Partido Socialista. Pois, despois de estar a facer unha rolda intensa con todos os colectivos asociacionistas e as parroquias, o que nos queda claro é que necesitamos ter puntos de consenso e de unión e de comunicación con todos eles. E non somente administración con asociacións, sino por sectores. O primeiro que faría o Partido Socialista, unha vez estando na alcaldía, sería calendarizar este tipo de reunións para non perder desde ningún punto de vista a comunicación e saber cales son as demandas de todas as persoas do concello. Logo, se xa entramos a falar de transparencia e rexeneración democrática, pois estamos a falar xa de outras cousas. Estamos a falar máis de o como se fai, máis de o que se fai. Aquí temos persoas que están a fardar de resultados e traballo. Dende o noso punto de vista, o traballo que se fixo... Perdón, señor Telmo. No, digo eu que o resultado primeiro ten que ser o traballo. Despois, pero ás veces nos poñemos as medallas antes. Entón, as medallas de outros, porque son traballos que xa teñan que estar feitos fai casi 15 anos e non se dieron feito. Vostede veu aquí para acabar de facer o que deixou de facer nos anos anteriores de traballo.
os que estiveron antes no tripartito gracias Osal, por adiantaron gracias adiantaron o traballo que vostedes está apuntando agora como resultados. Me gusta que diga eso, que tuve en que virou, pero entonces aí, pois pues, tamén moitas gracias por eso, como acaba de ser piropo, non me esperaba. Non debería. A transparencia tamén é importante. Por exemplo, que estábamos a falar antes do parque empresarial. Eso é un xeito de facer política. O parque empresarial efectivamente é importantísimo para todos que se poña en marcha e que revitalice o concello, pero é importantísimo tamén que se faga legalmente, porque se non se fai legalmente, o que pode pasar en que canta haxa uns vertidos que non estean controlados, vai a vir a Unión Europea e ímolo pagar a multa entre todos, porque iso que pasa coa xestión que fai o señor Telmo Martín. Pero como un vertido? Vertidos de todo tipo, porque cando temos unha edad que está colapsada, xa non pode recibir máis a de Dena, que onde vai a vertir o polígono. Está segura do que dice que está colapsada? Estará colapsada no momento de que hai salido dúas empresas. O 51% da edad de Dena pagou no Concello San Senxo. A ver se empezamos a poñer as cousas claras. Non ten nada que ver. O quen pagara para que este colapsada ou non? Vou explicar. A depuradora está feita para 35.000 habitantes. Capacidade para 35.000 habitantes. Por eso o Concello de Meaño non quería que se fixera. Se está entrando a agua pluvial, por lógicamente, está saturada. Voy a preguntar ao señor Telmo Martín pola cuestión da transparencia. ¿Cree vostede que estiva a fronte dun goberno transparente? Totalmente. Eu non teño ninguna crítica, non sou transparente, pero vamos a ver. Que é transparencia? Transparencia é reunirse coa xente. É xeito de facer política. Eu non me reúno coa xente, mi Mariña. Se eu contar a usted cando me reúno con colectivos, usted pregunto xa as persoas. Eu reúno-me con moita xente. Pero sabe o que é ser transparente? Transparente é ter as cuentas claras e dicir a verdade. Ese é o transparente. De acordo, e no Concello de San Senxo, neste momento, podemos presumir que calquer persona que queira mirar un expediente, mira o momento. Oste Mirma non é concelleira e sabe que pide calquera cosa se lle dá o momento. Si ou non, Ainhoa? Non de todo. Somos moi transparentes. Non é o profesional vostede da transparencia. Pero transparente é, Sandra, transparente é dicir a verdade dos temas. E vamos a falar de expropiación ou a sentencia de Rocafort, da familia Rocafort. Eu quero recordar aquí a todos os telespectadores que o Bloque, que parece mentira, coincidía fai 4 anos dicindo de que se iba... Vas a volver a mentir e non xo vou permitir. Non, pero non permito. O Bloque informaba... 47 millóns... Sí, que diga, eu, exacto, sí. Que íbamos pagar o Concello 47 millóns de euros pola sentencia... Non, precisamente o Bloque era transparente e informaba que eses dous que os propietarios... A ver, os que formaban... Como xo sei, que os propietarios... Pero os demais non o saben, veña, adiante, señor Martín. Os que estaban formando o coa tripartita, despois o tripartito, quixeron facer un tema que era pagarlle aplazadamente naquel momento 3 millóns de euros, 3 millóns de 10.000, creo, por unha sentencia que había de Rocafort. Eu non estou de acordo con cartos públicos, debes de pagar sempre tarde, mal e rastro, se podes, cando é un caso como ese, porque é unha aberración ter que pagar unha calle, a calle das Conchas. Todos estamos de acordo que por ali pasa todo o mundo, e se lle pregunta ao veciño San Senxo, pola Rúa das Conchas, usted cree que é privada ou que é pública? É privada ou é pública, Sandra? É pública, é verdade. Fixemos malas cousas, que lle queres? Por eso ven unha sentencia. Fixemos as cousas moi ben. O BNG o que fixo foi informar os veciños e veciñas. Pero é moi importante explicar o tema este. A sentencia de que dice Sandra non é firme neste momento. Non é firme neste momento. E falou o Bloque de 47 millóns. Despois de 12, despois de 7, agora fala de 6. Era unha petición do Rocafort. Que estamos a luchar en todos os sitios para pagar o mínimo posible. E cando haixa... Ten que rematar, señor Pita. E cando haixa que pague, xa falaremos como se paga. Señor Martín, é o que anda de señor Pita. Gracias. Defendendo sempre o público por encima de todo. Adiante, señor Pita. A ver... Eu creo que todos os expedientes de calquera contratación ou de calquera cuestión, calquera concelleiro, sea do grupo de goberno ou sea, digamos, da corporación, está a súa disposición, así como calquera veciño que o pida. O sea, non hai maior transparencia que esa, non hai. Con respecto a reunirse cos colectivos, eu creo que todos os partidos políticos... Habrá máis transparencia que este ano que nos presentamos 8 partidos políticos? E habrá máis participación ciudadana que este ano que nos presentamos 8 partidos? Isto é democracia. Perfectamente cada un defende o seu e cada un dos grupos políticos nos reunimos cos distintos colectivos para saber o que necesitamos. O noso programa está únicamente redactado coas demandas veciñales, non con ocurrencias, nin con cousas raras. Eu teño que decir o seguinte, aquí había algo que co plan de axuste se eliminou, que foron as axudas ás asociacións. E nos poñemos no noso programa que vamos a crear unhas bases que sean regladas para que todas as asociacións que teñan unha actividade teñan regladas cal é a subvención que lle corresponde, porque en nada, con esta boa xestión,
se extinguirá o plan de axuste e podremos dotar a todas as asociacións das súas subvencións para poder, e clubes, para poder desarrollar as súas actividades. Eu creo que a mellor participación e a mellor reparte é precisamente as asociacións e colectivos, que son os que vertebran realmente a nosa cultura, que reciben as demandas e que é asociacionismo das distintas parroquias. Por lo tanto, eu creo que eso é fundamental que o Concello o poña en marcha para que todas as asociacións teñan unhas bases que todo o mundo conozca en función de si fan ou menos actividades, si fan máis ou menos eventos, en función dos participantes, en función de todo eso, teñan unha subvención e con eso poden desarrollar as súas diferentes actividades. Remate esta rolda de intervención sobre a transparencia e a participación da OBNG e imos xa cos minutos finais. Sí, bueno, claro, teño que facer alusións. O señor Martín, el sempre corta o bacalao como el quere. O que o OBNG facía co tema do Rocafort era informar aos veciños e veciñas que a familia Rocafort estaba cuantificando en 48 millóns de euros o que iba a pedir o Concello, papel que tiña agachado o señor Martín e que o BNG, de maneira transparente, agachado, yo dixo o no expediente, yo dixo os veciños e veciñas. Desde logo aí teño que darlle a razón ao señor Martín que vai mellorar a calidade de vida, non de todos os veciños, pero da familia Rocafort, desde logo, vai na mellorar, pero a base de bien. É mentira que haxe transparencia co seu goberno. Dende que vostede entrou algo que se levaba facendo, incluso, teño que decilo, incluso con Catalina, de repente xa non se fai, porque non chega a oposición cada vez que temos un pleno, cada dous meses, antes dos plenos nos veñen os decretos de alcaldía. Dende que está o señor Martín, os decretos de alcaldía en materia económica non nos están chegando. Repito, algo que sí pasou o tripartito, coa tripartito, e que incluso chegou con Catalina González. O señor Martín, non existe a transparencia económica. E sucede de maneira cíclica cada vez que o PP chega ao goberno. Tema de participación cidadá, pois o que dicían os compañeiros. Evidentemente, todos estamos, ao mellor temos que ser sinceros e acordarnos máis da xente, non só en campaña electoral, e acordarnos máis da xente durante os 4 anos de mandato. Seguramente en eso pecaremos todos un pouco. Pero, efectivamente, hai que darlle participación cidadá, hai que saber as demandas veciñais, e para iso, pois, hai que patear as parroquias. Bueno, pero, mira, eu teño que dicir unha cousa, porque... No, pero, ya, vamos a ver, pero parece mentira, Sandra, que leva tantos anos xa na política, e que digas que Martín esconde as contas, esconde o tema económico. Oiga, parece que non respetades o interventor, pois entrega, ni o seu intervención. Ya que me contas. Pero isto é o que non as... Pero que charde o interventor, que charde o secretario, pero que máis a contas, está todo arreglado. Pero que é negar, é desconfiar dos funcionarios, ese é moi peligroso. Desconfiar dos funcionarios. Eu confío plenamente porque ten unha salud envidiable, económicamente falando, en outros temas tamén. Señor Martín, ten que rematar porque chegamos a un momento no que cada un de vostedes vai tomar a palabra e a súa última intervención. Xa saben que é unha intervención sen alusión, sen comentarios ou críticas ao resto de compañeros e ao resto de formacións. Estean tanto aquí presentes como as outras 4 formacións políticas que tamén se presentan nestas eleccións polo Concello de Sanxenxo. Vai ter a palabra ese primeiro minuto de intervención a candidata do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Os concellos son a base da pirámide do noso Estado. Se temos concellos saneados democráticamente cunha veciñanza que poida desenrolar a súa vida en igualdade de oportunidades, teremos un Estado forte. O Partido Socialista de Sanxenxo quere trasladar as políticas sociais que se desenrolaron estes derradeiros 9 meses no Goberno Nacional, traendo esas políticas porque son as que xeneran un concello de futuro, como as políticas de igualdade de xénero, as que dignifican os salarios mínimos, as que fan que os maiores lle suban as pensións, as que permiten aos autónomos ter mellores condiciones económicas e as que están inda por vir, como poden ser a eliminación do copago farmacéutico. No noso concello existe unha realidade progresista que saiu a votar nas eleccións nacionais, o PSOE. Por iso pedimos aos veciños e veciñas que queren un futuro de vida no seu concello que depositen de novo a confianza no PSOE de Sanxenxo, voltando a poñerlo na alternativa do goberno. Grazas, señora Fervenza. Minuto final para a candidata do Bloque Nacionalista Galego. 60 segundos, aquela cámara. Preséntome ante vostedes dende a humildade e o respeto de ter traballado moito non só nos 2 anos de goberno, sino dende que salín concelleira no ano 2007. Son unha muller feminista, traballadora e valente, coa experiencia necesaria para gobernar Sanxenxo con un rumbo claro e certeiro.
onde as parroquias sexan as protagonistas, porque xa vai sendo hora. Xestionaremos os cartos públicos como xa fixemos de maneira transparente e honesta. Velaremos por unha educación baseada na igualdade de maneira integral e inclusiva. Promoveremos un ocio de calidade para os nosos mozos e mozas que teñan onde estudar, onde traballar, pero tamén onde vivir. Coidaremos a calidade existencial dos nosos maiores, promoveremos o deporte, a cultura, poñendo valor o noso patrimonio e os nosos espazos naturais. Queremos un Sanxenxo renovado e integrador. E precisa unha alcaldesa coas ideas claras. Pídolles a oportunidade, a través do seu voto, para chegar con forza a un goberno alternativo que faga de Sanxenxo un concello igualitario para todos tempo, e todas. E a quenda da última intervención do candidato de Sanxenxo, Agrupación Liberal, 60 segundos a cara a cámara. Os valores de Sanxenxo, Agrupación Liberal, son a humildade, a responsabilidade e, sobre todo, a utilidade. Sanxenxo, Agrupación Liberal, naceu nos peores momentos de xestión de Sanxenxo. Despois de 4 anos de goberno, no que Sanxenxo Agrupación Liberal estuvo os 4 anos, esta situación está totalmente revertida. E non solamente está revertida, sino que fomos quen de obligarlle, de exixirlle ao Partido Popular de aquelas todas promesas que había feito fai 10 anos, exixirlles a que ellas cumplira. Ahora estamos en un momento de futuro, en ver, vendo un novo proxecto. Sanxenxo Agrupación Liberal ten claro cal é o futuro. O futuro é atender ao veciño, atender ao rural e, sobre todo, non cometer erros do pasado e non endeudar aos veciños, sino axudarles a que Sanxenxo sea un Sanxenxo mellor, sin necesidade que teñamos que volver a un rescate e a un plan de axuste. Así que vota Sanxenxo, Agrupación Liberal. Grazas, señor Pita. Completou xa o seu tempo. É o momento de escoitar o candidato á reelección, o candidato do Partido Popular. 60 segundos, aquela cámara. Pois neste 2 anos de goberno, tivemos que traballar moi duro, pero que moi duro, para poñer ben os servicios básicos en Sanxenxo, perdón, e tamén impulsar aqueles proxectos que estaban atascados, como é o Parque Empresarial, a Calle Progreso, o Pazo de Quintáns, o Centro Sociocultural de Villalonga, o Colexio Novo de Villalonga, moitos proxectos. A nos o que nos gustaría é... Vamos parar o tempo para que poida beber. Teño... A garganta estropeada, perdón. Retomamos o minuto final. Sí, pero empezo o minuto final ou non? Non, continuo. Non, teño, continuo. Nada, dicíalles que o próximo 26 de maio que nos gustaría ter é a confianza suficiente dos veciños de Sanxenxo para poder formar un goberto forte e estable que poida seguir mellorando Sanxenxo. Temos que rematar todo o que é o saneamento no rural, para iso fan falta 3,5 millóns de euros, vamos a facer nos próximos 4 anos. Vamos tamén a impulsar o que son medidas sociales como é 500.000 euros nesta legislatura para a compra de libros e tamén para aqueles xóvenes que teñen un bo expediente académico poder axudarlos por se queren incluso ir a estudiar a fora daqui, potenciar os nosos xóvenes e tamén temos que seguir apostando polo modelo turístico, por un lado apoiando as empresas turísticas e por outro lado impulsar máis o parque empresarial. O seu tempo, grazas aos 5 aspirantes, aos 4 aspirantes á alcaldía de Sanxenxo por participar neste debate electoral. Moita sorte, no 26 de maio. Así poñemos o punto final a este contraste que dedicamos ao Concello de Sanxenxo. Estamos xa a piques de marchar, non sen antes lembrar as vindeiras citas electorais que temos en marcha. Mañá mesmo visítanos o Concello de Boiro, o luns da semana que ven imos a Tamarín, o martes a quenda dos candidatos do Concello de Vila García e o mércores e o Concello de Ribeira, o que protagoniza o contraste. Como ven, xa estamos na recta final destes espazos electorais, cada vez máis preto desa cita electoral do vindeiro 26 de maio. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.